Da gran Rosalía queremos falar. Miraba o seu mundo dun xeito especial. Falaba da xente da que ninguén fala. Falaba da vida. Falaba galego nun tempo no que era difícil, pero nunca tivo reparo en facelo. Encheu co galego moitos dos seus versos. Como chove miudiño, como miudiño chove. Negra sombra que me asombras. Adiós ríos, adiós fontes. Todos poemas famosos que chegan ata nosos días. Coñeces poetas que teñan tal sona? Eu sí, Rosalía. Canta neste día, sempre poesía, sempre Rosalía. Canta neste día, sempre poesía, sempre Rosalía. En todas as vilas dá nome a unha rúa, ou casa que en todas. Mira na túa. Tamén lle dá nome a barcos e avións. Ata un aeroporto tamén bautizou. E billetes que valían 500 non de euros. Cando estaban as pesetas saía a súa cara a casa museo. Tamén a súa letra en algúns dos seus versos. Coas letras galegas quixeron facer homenaxe a cantares galegos. E sabes quen foi a primeira persoa que tivo ese premio? Ata ten unha estrela no ceo. Imaginas? Porlle nome unha estrela, como fixo Rosalía. Canta neste día, sempre poesía, sempre Rosalía. Canta neste día, sempre poesía. Miña santiña, miña santasa, miña cariña de calabaza, he de comprestarvos os meus pendentes, he de emprestarvos o meu collar, he de emprestarche o cara bonita, si aprendes a puntear. En outoño aprendeu tamén a coñecer as árbores e as flores e as estacións do ano cos seus cambios, porque Rosalía andaba polos camiños e polos prados e mollábase coa chuvia e escondíase na brétema e bebía nas fontes e escoitaba paxaros, os grilos, o moucho, o vento, as compás e seguro que xocou coas bonecas de millo. Tamén viu traballar a xente, e soubo que os homes tiñan que emigrar, e que as mulleres quedaban soas cos meniños e meniñas pasando moitos traballos. Por iso escribiu despois: Este vaise e aquel vaise, e todas se van. Galicia sen homes quedas, que te poidan traballar. Tes, en cambio, orfos e orfas, e campos de soledad, e nais que non teñen fillos e fillos que non teñen pais. E como en outoño a xente tamén cantaba, Rosalía aprendeu alí moitos dos nosos cantares. Has de cantar que che hei de dar zonchos, has de cantar que che hei de dar moitos. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei canto nos veremos. Eu vin estar o moucho en riba daquel penedo, non che teño medo moucho, moucho non te teño medo. Aquelas paisaxes e aqueles cantares ian de axudar a ser poeta. Xa con súa nai viviu en Padrón e en Santiago de Compostela. A súa vida desde aquela foi moi diferente. Ia á escola, debuxaba e pintaba, tocaba a guitarra, a arpa, a frauta e o piano. Representaba obras de teatro, lía moito e escribía moi ben. Por iso axiña soubo cantar historias e facer poemas, porque Rosalía foi unha grande escritora. Teño 3 peitas brancas e un galo negro, que han de poner vos ovos, andando o tempo, e hei de vendelos caros, polo xaneiro, e hei de xuntar os cartos para un mantelo, e hei no de levar posto no casamento, e hei. Pois mira, marica, vou por un neto, que entre mentas non quitas eses cerellos, e as pitas van medrando, co galo negro, para poñer os ovos e todo aquelo, do xaneiro, dos cartos e o casamento, miña prenda da alma. Vamos bebendo. Aos 19 anos marchou a Madrid. Allí coñeceu escritores importantes como Manuel Murguía, con quen casou. Tiveron 7 fillos, dos que se criaron 5: Alexandra, Aura, Gala, Ovidio e Amara. Murguía animoume a escribir Cantares galegos, un libro moi importante para a nosa lingua e a nosa literatura.
Recordando a publicación deste libro, celébrase cada 17 de maio o Día das Letras Galegas. Cantarei eu, Galicia, teus dulces cantares, que así mo pediron, na beira do mare. Cantarei eu, Galicia, na lengua galega. Consolo dos males, alivio das penas, mimosa suave, sentido quixosa, encanta se ríe, comove se chora. Rosalía e a súa familia tiveron moi pouco a pouco. Cambiaron moito de fogar e percorreron terras moi diferentes da nosa. E ela non se afacía en ningún lado como en Galicia. Unha tarde, alá en Castilla, brillaba o sol cal de cote. Naqueles desertos brilla claro, andoroso e insolente. Con perdón del, pois non é modo aquel que queimala a xente e secar con tales bríos a pobre enxeliña pranta a fonte do serezo río. Rosalía doíase nos versos que compoñía para un novo libro da dor dos que tiñan que marchar, como lle pasaba a ela cos seus. Foi a Pascoa, en Xoita, choveu en San Xoán, a Galicia a fame logo chegará. Con melancolía miran para o mar, que os que noutras terras ten que buscar pan. E das mulleres que quedaban sen os seus homes e que ás veces non volvían saber deles. Tecín soa a miña tea, sembrei soa o meu Nadal. Soía, vou por leña ao monte, soía, vexo arder o nal. E xuntando todos estes poemas publicou Follas Novas. Este é un libro moi variado. Fala das penas escondidas no seu corazón, das injustizas que se facían cos pobres, de emigración e de cousas da terra contadas con moito humor. Rosalía referíase tamén moitas veces ás nenas e aos nenos. Polas silveiras errante, vexo unha meniña orfa que triste vai murmurando. Na virxe que rosa fora. Por que queres ser rosa, nena? Lle preguntei cariñosa. E ela contesta sorrindo, porque non ten fame as rosas. Rosalía tamén escribiu outro grande libro de poemas en castelán, En las orillas del Sar. En mi pequeño huerto brilla la sonrosada margarita, tan fecundo y humilde, tan agreste y sencillo. Rosalía pasou os seus derradeiros anos na súa vida na casa de Montaza, en Padrón, unha casa museo que agora visita moita xente. Está enterrada en Santiago de Compostela, no Panteón de Galegos Ilustres de San Domingo de Bonadal. Rosalía quixolle moito a Galicia, e Galicia querelle moito a Rosalía. Lugar máis hermoso non houbo na terra, que aquel que eu miraba, que aquel que me vera. Lugar máis hermoso no mundo non achara, que aquel de Galicia, Galicia encantada. Galiza florida, cal é ninguna, de flores cuberta de espuma. Pero tamén é querida e coñecida en todo o mundo, os seus poemas están traducidos a moitas linguas.